Imos conversar con Manolo Lourenzo, que podíamos dicir moitas cousas. Sobre todo é un home de teatro. Autor, inda que algunha vez el se definiu basicamente como un actor, pero é un autor, director, traductor, animador, fundador de varias compañías, creo que unha figura agora mesmo, a figura máis indispensable do teatro galego dos nosos días, non? Desde que existe iso que podemos chamar o teatro contemporáneo galego, máis alá dos clásicos do século XX. Despois de tanto traballo, unha das primeiras cousas que se me ocorren preguntarche, Manolo, é de onde ven a vocación, esa vocación tan grande polo teatro? Tes dito que empezaste a escribir moi novo, pero non sei se xa... Si, antes tocoume facer teatro. Non sei se foi por vontade miña ou porque me meteron ali, pero recordo que tiña 5 anos cando cantei nun coro de Rick Rabiot, de Roberto Chapí, pero era unha cousa longa, e ainda sei hoxe toda a letra e toda a música daquel dos 5 anos. Porque ensaiábamos moito con unha señora que tocaba o piano, tivemos 15 días ensaiando con ela, e iso foi o primeiro. Despois disso xa seguiron cousas cando había ocasión na miña vila, en Ferreira do Valadouro, pois, como era moi aborrecido, non pasaba nada, a xente facía teatro de vez en cando. E entón, metíante, se tiñas un pouco de experiencia neso, e así foi indo a cousa. E despois escribindo tamén foi empezando por ali. Estes días estiven recollendo pezas para unha publicación e dixen, eu non vou encontrar a primeira peza que escribín, que eu sabía como se titulaba. Era o Moucho e estaba sobre algo que pasou na ponte de Ferreira. Unha cousa que pasou moi, moi extraña, moi difícil de comprender. E entón eu puxen en forma metafórica ali co nome do Moucho, como algo malo que pasara. E perdina cando marchei para fora, para Europa, perdín esa obra. É dicir, deixei a un amigo, e despois o amigo devolveu unha. Pero despois volvín a perder. Entre os meus papéis se apareceu aí uns días. Había unha alegría moi grande, ainda que a obra non vale moito, pero publicarase. Na época que me tocou a min, había moito teatro de barraca, non? E circo tamén. E despois, cousas como o Barriga Verde, eran cousas moi, moi diversas. Entón, vías todo isto, porque cando poñían no parque da tua aldea, ías ali, non perdías ninguna destas historias. Entón, mollabaste en todas elas. E chegaba un momento en que xa apetecía facer daquel outro, e tal. E logo, o cine que nos tocaba unha vez á semana, claro, metíanche a Ivanhoe, metíanche Tarzán de los Monos ou tal, e tiñas ali historias para paisaxes para traballar ali. E claro, non parabas. Pero a vocación de escribir, xa non tanto como de ir ao teatro, a vocación de escribir nace xa nesa época. Xa antes de marchar eu de Ferreira, que marchei aos 13 anos para a Coruña, e xa tiña escritas unhas cuantas obriñas, sí, porque tiña necesidade de escribir, que queres. O que veo máis tarde foi a necesidade de traballar como intérprete, traballar como actor. Veume máis tarde. E ao mesmo tempo veume o convencimento de que era o que máis me daba a min. Un traballo como actor era do que máis eu recibía. Tiven e teño ese convencimento, pero o que pasa é que teño que dedicarme a outras cousas. Pero o convencimento de que é o traballo do actor aquel que me entrega máis cousas, digamos, máis sabiduría, se pode chamar así, si é certo. Aí,
habitualmente nas vocacións literarias para as persoas que non escriben teatro, os poetas, os narradores, claro, viven nun mundo realmente moi illado que unha persoa como a ti que vive o teatro non só como autor, sen casi dende todas as trincheiras, é dicir, da dirección, a actuación, a animación, o que dicíamos antes, quizáis é difícil de entender esa dupla presenza, non? De está por un lado ese traballo intelectual do autor, sí, que escribe, pero por outro lado un traballo físico, emocional, que o teatro dá e que non dan outros xéneros, é por eso que o mellor seguiches por aí. Eu non che sei, a verdade é que xa de novo, a verdade, xa de non gozaba moito cando facía algunha función, porque eu facía tamén. Tiña un primo que, bueno, que tocábanos sin unha armónica enorme e que facíamos... O pai deste primo era o alcalde do lugar e cando non había festa, o 8 de setembro, facíamos un pasarrúas destes nosos dous pola rúa reclamando festa, entón avergoñando o pai do outro. É así, non? E outras veces, cando había invernos un pouco longos, ali o clima era difícil, pois nunha casa onde fun parar, que era unha casa que recibira meu pai en Erdo, unha casa era do século XVII, finais de XVII, e era tan fría que morrías de frío dentro. Tiña un pozo dentro da casa, unha fonte, máis ben, dentro da casa. Había que levantar a pedra e tiña salío. E dali saía toda a auga que usabas para toda a casa. A casa tiña un piso, máis un fallado, que prácticamente non se usaba. Pero tiña, indo para o fallado, unha estancia que non se usaba para nada. E esa estancia levaba a un lavabo e a un lugar con cama. a dous cuartos así, que se accedía a eles mediante unhas portas corredeiras de cristal. E entón encontramos que o que era cuarto de baño, por así decir, era non máis grande, senón máis a caída, porque podíamos ter ali no caixón da roupa, ter as roupas que íbamos usar e tal. E ali era onde facíamos o teatro, cando abríamos as portas, era que empezaba o teatro. O que pasa é que as obras non duraban moito se traballaba o meu primo. Porque meu primo traballaba e xa mataba... Saía e xa tiña que matar a alguén. Mataba, non podía seguir o... E entón... Quedaba sen presionarse. Era moi difícil que non traballase porque el quería. Pero tamén convencelo de que non había que matar a ninguén. Por lo menos até o final. Bueno, dices que vivir en Ferreira Valador era aborrecido, parece que non tanto, pero en todo caso, despois cando vas para a Coruña, claro, Ferreira do Valador era aborrecido, pero supoño que era aborrecida toda Galiza nun momento de dictadura, realmente con moi sí, pouca vida cultural. Pero dicía no sentido en que unha vez encontrei un caderniño destes do meu avó, e dicía propietario, dicía, profesión propietario. Claro, eu sabía ao que se dedicara meu avó, que era, facía fábricas diversas, abría fábricas e tal e cual, e vivía deso, do traballo das fábricas. Pero propietario, profesión, e logo un día pensei que en Ferreira eran todos propietarios, non vivían labregos, ou se vivían eran moi poucos. Ferreira era unha vila que tiña dúas franxas a ambos lados da estrada. E despois, detrás das casas, había as hortas. E iso era o que tiña. Dúas franxas de casas e despois as hortas detrás. Ou seña que ti saías da túa casa pola traseira e tiñas que sachar ali nas berzas. E era tamén o que tiñas para... Así que, e despois por diante,
había tendas, os negocios que había eran tendas, as lógicas, como unha botica, por exemplo, e tal, e despois, alá, o que fose, tendas. Entón, era un lugar de pouca vida visible. É dicir, non vías que pasara nada. Chegaba, como decía alguén, chegaba o coche de línea, paraba, baixaban os que tiñan que baixar, marchaban, para Viveiro xa estaba. E así, de Mondoñedo a Viveiro. Viña o coche de línea e o que traía, traía a línea. Había unha señora que coseu moito tempo na casa da miña avoa e valía coser contratada e cosía un día enteiro, cada semana, e cosíase moito ao mau daquela. E dicían, ai, María Antonia, esta chaqueta, como vai? E vai toda así esquinada. E dixe, o que vai na línea non o ve. Bueno. Así que... En todo caso, dando un pequeno salto no que estabas contando, todas esas orixes un pouco de onde sorte, que son orixes do teatro popular, o Barriga Verde, os circos, o teatro de barraca, todo iso, acaba creando un ambiente que ti, en moitas obras, acaba refletindo. O sea, nas túas obras é moi habitual, en varias delas, sí, non? Que se reflita o mundo do teatro por dentro, todo ese sí, mundo de actores, sí, de feirantes, sí, sí, de persoas, sí, que viven nunha realidade un pouco... Moitas veces quixen eliminar ese asunto. Digo, non, porque se é o meu destino contar o que eu teña que contar. E dicir, o que eu quero é poder escribir, poder contar, poder... Pero non me vou limitar, digo, si repito cousas, pois serei un repetidor ou... o que pasa que agora que estou xuntando as obras para unha colección de obras completas, encontro que non dou feito, porque encontro repeticións, moitas repeticións, e obras que non están repetidas, pero que isto xa o dixe, isto xa o fixen, isto xa o tal. Bueno, xa non digamos cando ven miña filla, que é a que me axuda a corregir todas as cousas, e dice, papá, pero papá, é que nota algo, e pásame, sí, efectivamente. Alguna vez quixen ser Peter Brook, pero non daba feito, levábame moito ser tan conciso e tan preciso e tan... Adoro tanto eses autores que son limpos, que non teñen... E ás veces teño conseguido algo parecido, pero moi poucas veces. Porque o que me cae encima é Conqueiro. Que tamén o adoro, cuidado. Tamén o adoro, pareceme. Eu con Conqueiro e con Otero teño adoración absoluta. Pero, claro, teño perigo de ir sempre repousar aí. Non pode ser ir caer sempre a Fontevella ou a Galicia de Don Ramón. Ahora, claro, con eses dous autores tamén digo eu, non teño ningún temor. Non teño ningún temor porque os ingleses teñen a Shakespeare e moitos máis, e nós temos a Otero e a Conqueiro. A ver quen se pode poñer aí a zouparlles a eses dous autores. No, temos uns modelos que son tremendos. E todos eses modelos, cando nesta época que estamos falando, en que ti empezabas, existían xa, ou realmente, porque claro... Mira, Conqueiro, sí. Recuerdo que ti me contabas algunha vez que un dos problemas que tiñades cando empezabades a facer teatro, a escribir teatro, é que non había modelos que vos coñecerades de modelos, sí, galegos, sí, referentes galegos. Pero Conqueiro non tiña apenas teatro. E ademais apareceu o teatro e Conqueiro apareceu un poquinho tarde. E para este caso. E no caso de Otero, eu non coñecía en absoluto nada de Otero, porque estaba agochado. Otero era un home que entregaba ou regalaba todo que... Eu vim cando lle pedimos para os cadernos da Escola Dramática Galega, e se nos podía mandar unha obriña, mandou a obriña, pero xa de seguido,
E dixeronme, seguro que escribiu antes, porque era así, tiña esa facilidade, non? E, en cambio, nas obras de Otero encontro mesmo a contestación a cousas que non esperaba. Vouche contar un dato. Unha vez, facendo unha expedición destas arqueolóxicas que tanto me gustan a min, polo Valadouro, fomos ver, cando digo fomos, cito os meus primos, a Xesús Pisón e a Isaac Ferreira, porque sempre somos os tres. E fomos ver a Santana. A Santana, chamalle así. E a Santana empeza cunha especie de muros con pedras que están teñen tallado unha cruz medieval. E despois vas desembocar a unhas construccións que pode ser, polo que sabíamos dos arqueólogos, uns dicían que era un cenobio medieval e outros dicían que era unha vila romana. Entón, fomos varias veces, estuvemos indo varias veces, e unha das veces, ao baixar dali, eu baixei a tomar unha cervexa no bar que había no sitio máis próximo, e dixen ya, señor, aí arriba na Santana, quen había aí? Ai, aí había uns velliños, uns curiñas vellos, que acabaron moi mal, porque aquí dixeran meu avó que xa seu pai lle contara que baixaran dai e traían a vidiña nunha cesta. E que tiñan moi pouco, que collían unha cesta. Pero despois dixo, e máis tamén traían un libro que decía que o mundo sabía de acabar cando terminasen os camiños, cando non houvese camiños. O mundo sabía de acabar cando non houvese camiños. É dicir, interpreta eso, quitas camiños, quitas a comunicación, deixas espazo a... Os camiños deixan espazo a moitas cousas, significan moito. O caso é que despois eso quedoume na cabeza. E unha vez que di unha charla en Santiago, saquei o tema, porque a charla era sobre o Camiño de Santiago, e entón citei eso como exemplo, sobre todo pensando, a mellor sale alguén e me explica isto, de que efectivamente saiu alguén no coloquio e dixo que na súa aldea tamén tal, e entonces dixen, yo, mira, non te importa dicirme de onde é, dixo, ela do Valadouro. Temos moi claro, pero despois pasoume indo tamén a Mondoñedo a estas xornadas arqueolóxicas que había, que non faltaba ninguna, pois tamén despois facíamos unhas ceas aí no barrio dos, como se chama ese barrio, dos Mueños, con charlas e charlas e charlas, non? Antes de ir dormir. E unha das charlas tuvo ese tema. E o tema é porque sabía unha rapaza que lle contaran iso, e a rapaza contou yo un rapaz que escribía nunha revista do Concello, total, que me puxeron en contacto co da revista do Concello, e dixome, sí, eu non entendo nada disto, pero ela asegura que sí, que o mundo sabe acabar cando a terra se encha toda de camiños. Esa era a cousa, que o mundo sabe acabar cando a terra se encha de camiños. E eu ainda estou coa tolemia esta aquí. Son así as cousas que che veñen do mundo de Don Ramón, porque a todo isto, no libriño de Don Ramón, que era unha obriña de teatro, viña isto tamén. Pasa que eu, que lera moito Don Ramón, tardei despois anos en relelo e que me dera o resultado de encontrar este asunto, este tema. Así que estamos nun mundo moi rico, moi rico, moi rico. Simplemente digo eu que haberá que intentar interpretálo de alguna maneira. Estamos en ese momento en que estás dicindo que non existían referentes, non? No Valadouro, non había os referentes teatrais propios. Como influíron
ti xa tiñas esa vocación de escritor, xa tiñas unha vocación de querer facer teatro, como influíron os anos en Alemania? Porque eu creo que foron importantes. Si, influíu máis, quizá, uns profesores que me tocaron na Academia Galicia, entre eles Miguel González Garcés, Luis Eoane Rico, eran persoas que non eran normais, eran demais. Eran demais, levaban a unha altura que ti non lles pedías eso, non lles pedías tanto. Entón, eu sei que a maioría dos alumnos non lles facía moito caso, pero a min sorprendíame o mundo en que a onde se levaban eles sin ningunha presunción. Puxeno sempre como modelo. Despois, claro, despois, cando acabo o bacharelato, digo, que fago? Na casa non había solucións, que fago? Pois poñome a traballar na Coruña, traballei nunha fábrica, e traballei nunha taquilla, traballei nunha 4 sitios ou 5. E fartei porque era moito traballo, moitos deles, e non gañabas nada, unha miseria. E entón levei eso de, ben, eu tiña ansia de coñecer Alemania e digo, de paso. Primeiro traballar, logo, se me dá tempo, vexo un pouco de mundo. E foi que fixen. O que pasa é que ao cabo de 2 anos escasos voltei, porque nin gañaba tanto, e se quería gañar máis tiña que ser un escravo. Nin tampouco aprendía tanto porque ao principio estaba en Colonia e pensei que podía entrar na universidade a través dun curso destes, pero claro, se facías un curso non podías traballar, entón xa estabas. Entón marchei de Colonia para Düsseldorf e ali a vida era moito máis alegre e todo, que era moito máis vital, a cidade e todo isto. E eu pasei no bastante mellor, pero diñeiro pouco. Entón dixen, volto e armou unha... Pero e o teatro que coñeciches ali naquel momento non chegou a ser... Sí, o teatro que coñecín ali foi... A primeira semana xa fun... Entrei a ver un Fausto. O Fausto duraba algo así como 4 horas ou 5. 4 ou 5. E era con 2 actores nada máis. Fausto e o Demo. Seixa un diálogo, pero un diálogo do que eu non entendía prácticamente nada. Pero como era tal a ansiedade de resolver aquilo, conseguín unha temperatura grande no corpo, non? Logo vin outras cousas, pero o que máis me sorprendeu un ballet clásico que vin ali, como estaba coordinado, organizado e tal. E despois empecé a ir a ver todo cine pouco, porque ademais era máis caro, ás veces máis caro que o teatro. Teatro máis, danza tamén, e música. E logo a vida normal. Digo porque algunhas veces temos falado de, sí, bueno, determinadas tendencias teatrais que agora están de moda ou que estiveron de moda hai uns anos e que... E que ti xa traballaras en moitas das túas obras porque xa as coñeceras en Alemania. Quero dicir que xa tampouco eran tan novas, sí, non? Sí, sí. Non eran tan vanguardas. Sí, porque, claro, Brecht, por exemplo, en Alemania, naquela época, era, non é que estivese bello, sino que era moi coñecido. Uh-huh. E poñese moito, ademais. E entón había xa escolas brechtianas, non? E había unha cantidad de actores, de autores que seguían ese camiño. E Brecht, na península, estaba aínda moi, moi en braga, non? E entón, en Cataluña aínda, e eu a Cataluña empecé a ir pronto porque nos contrataban. Contratábamos sobre todo a todos os festivais de Sitges, que era unha sorte de carai, a todos os festivais de Sitges. Nun deles levamos o premio principal con Edipo. E,
Esto foi na época de teatro circo, xa? O... Sí, sí, e, non, xa de escola dramática, eu creo. Escola dramática. O teatro circo. Edipo era, eu creo que era a peza final de teatro circo, salto escola dramática ou algo así. Sí. Pero xa fóramos de antes, desde antes. Porque nos tiñan moito aprezo, non sei se é porque éramos galegos e éramos unha, como les dicía, unha nación, non sei, ou se lles interesaba iso. O caso é que aí e o País Vasco tamén nos levaban bastante aos festivais. Despois o sur xa non era igual, o sur había que traballalo, se querías, que xa chegou un momento en que, bueno, Madrid sí, porque era fácil, e Salamanca tamén, toda a zona esta, León, toda a zona esta, sí, pero despois o sur, Andalucía e Levante, había que traballalo. É dicir que na túa obra xa dende moi cedo, non? Casi dende o principio, hai unha combinación que eu creo que tanto os lectores como os espectadores les pode levar un pouco aquela época, non? Que hai unha mistura de experimentación formal, moitas veces, sí, pero moi alicerzada no teatro clásico ou no mito clásico, sí, non só no teatro, sino no meu caso, decir, sí, pero... desde, pues, non sei... É por medo. É por medo. É por temor. Enganchaste ao teatro clásico e dices, bueno, agora que yo digan a Eurípides. Que llevo te a culpa a Eurípides. Pero bueno, non sei veces... cando se te ocorreu a ti que esta podía ser unha fórmula que funcionase, esta de reinterpretar os mitos clásicos, sí, griegos. Pois mira, non empecéi moi ben, porque, por exemplo, en Rivadavia, a primeira obra que levamos foi unha peza clásica que era Hipólito. Hipólito baseado en Eurípides, non? Era variado porque era unha aldea galega, en fin, era un escenario moi a mesa grande con os bancos aí. E non creas que houve moita atención hacia iso. Non houve moita atención. E o caso é que despois as veces que fomos a Rivadavia, que foron bastantes, pois foi moi diverso A acollida moi diversa, sí. Tamén, claro, Rivadavia era un público, empezaba a ser un público que cada ano iba medrando, sí, en xente que tamén que buscaban o teatro como algo que lles interesaba ou como algo que lles gustaba ou como algo que coincidía con a conciencia que tiñan de país ou tal. En fin, e entón ti tiñas que facer que estivesen ben. E entón, eso era moi difícil para todos, porque había quen vía políticamente o teatro, nada máis desde o plano político, e entón era moi difícil que nós que non facíamos o teatro desde un plano político, polo menos non exactamente así, que foramos coincidir. E entón sempre había eses... Así que en Rivadavia moitas veces era unha frustración. O que pasa é que para nós era moi importante ir a Rivadavia porque era a identidade. Date conta que houve algunhas persoas, e eu estou moi orgulloso de ser unha delas, que antes de existir Rivadavia, íbamos a Rivadavia a unhas reunións que eran máis ou menos secretas, que se facían nun bar ou nunha casa de tal, ou nunha... para poder facer eso, un encontro da xente de teatro ali, que significase non só que houvese funcións, senón facelas tragarnos, sabes? Que tuvésemos a perspicacia suficiente para que aquilo pasase para adiante, en fin, mil formas de discutir como se podía facer presente unha cousa que non lles iba a gustar a xente que mandaba, que non lles ia gustar. E
primeiro que non se iba a gustar, pero ademais tamén houve moito debate sobre cal sería o teatro galego que tiña que facerse nese momento. Claro, porque nese momento discurrían sobre que xa o teatro máis ruralista, o máis vanguardista, había distintas tendencias e ás veces os enfrontamentos eran no momento en que o teatro galego era descoñecido aínda, porque naquela fase casi non empezara, estaba terminado das Irmandades da Fala, terminada esa parte, e logo empezaba unha parte que era que correspondería ao post-franquismo, ¿no? Final do franquismo e post-franquismo. E iso había que puxar con eso e a ver como saías, e a ver quen non perdía aí o cu, e a ver quen o perdía, e todo demais. E había, pois, moitos rifirrafes. E había aquelo, ese teatro para o demo, ese teatro para tal, ese teatro para cual, ou ese teatro non interesa, ou ese teatro... Si sempre a xente de teatro, creo que temos escoitado de todo. E non digo só nós, digo os primeiros, desde logo. E se fomos os primeiros en escoitalo, foi porque fixamos máis obras que os demais. Non? Entonces, porque si traballadores moito, tanto teatro circo como escola dramática, como todo o que veu despois, que foron varios grupos, traballar, porque na compañía Luis Seoane eu prácticamente non tive en vida, traballando ali como un... Bueno, non sei como... a Luis Seoane, na sala Luis Seoane, bueno, todo o que seguiu despois, a cantidad de proxectos que houve, e que se realizaron é prácticamente sobre os mesmos principios, que dali se tiña que sair a un teatro máis, iba a dicir máis aberto, non, pero a idea era un teatro máis profesional, un teatro que se puidese, máis endurecido, que puidese defenderse a sí mesmo sin necesidade de andar xustificando tonterías, se aquel vestido, se aquela non sei canto, non, nada de xustificar tonterías, e entón darlle a Galicia un teatro que non envergoñase a ninguén. Non? Esa era a idea, polo menos. O que pense o contrario, pensa mal, en canto a persoas que eu coñecín e coas que eu tratei. Non? Sempre traballamos así con eses propósitos. Claro que non todos éramos igual. Había xente máis radical, xente menos radical, etc. Pero a idea, en xeral, era esa, porque, ademais, nesta época, sobre todo a teatro circo, despois dun ensayo duro, marchábamos na Coruña a un bar que tiña unhas mesas así de longas, onde che poñía unhas parrochas ou o que seña, e ceábamos ali, prácticamente, e bebíamos algo ali, e estábamos unhas horiñas predicando. Debatendo sobre o que fixéramos e o que tiñamos que facer. O que había que facer, porque claro, a Mostra de Rivadavia efectivamente é moi importante para a historia do teatro deste país. A Mostra clásica, a Mostra de Teatro galego, non a Mostra de Teatro Internacional que existe agora, non? Pero eu creo que tú xa levabas máis de 10 anos facendo teatro, nunhas condicións moitas veces, bueno... Sí, precarias. Sí, ás veces tuvemos dificultades, o que pasa é que non nos falábamos en voz alta porque era peor. Que digo, dificultades de policía, sí. Entrar nos sitios onde ensayabas e tal, ou botarte ou coller a dous para interrogalos, e todas esas cousas, sí. Sobre todo desde que me pillaron a min, xa empezou a ver camiño franco, non sabes? Agora toca lle xa, e van a tal sitio, e lá vamos detrás. Camiño franco, detrás, no camiño erdito. Sí, camiño así. Pero se unha vez quixen ir ver un velliño que en cuxa casa vivira eu cando era mestre e tal, e entón cheguei fun con un amigo, cheguei con este amigo, o amigo era guitarrista, porque íbamos facer unha festa, que había tamén unhas rapazas salí de mestres e tal. E chegamos a Ordes,
nos íbamos a parte interior de Ordes, íbamos a seguir por ali uns quilómetros. Chegamos a Ordes e eu vin que estaban dous da secreta, da policía, sección política, a Brigada Político-Social que lle chamaban, ali nun café xa. E digolle ao meu amigo, mira, temos que salir pitando, pero pitando e a pé. E fomos a pé, por eso nos salvamos destes individuos. E date conta que outra vez eu viña de ver aquí na casa dun amigo cerca do sitio onde traballaba eu de noite, porque eu non tiña tele, viña a ver aquí unha obra de Strindberg na tele e díxome, mira, podes atender un pouco que a miña muller se encontra mal e tal, os nenos mentre non durmen. Sí, pero os nenos quedaron dormidos e eu segui vendo a tele e tal. E saín un pouco tarde, porque despois ainda charlamos un pouco. Saín un pouco tarde dali, saen dous tíos dun coche e tiran o chan e pegan ali uns patadóns e tal. Dous da Brigada Político-Social, de onde vienes? Que haces a estas horas? Con quen estabas? O seña de enfermos para estar así, anos, que foron anos. Non sei cantos foron, pero foron bastantes, de amargarme a vida, non só a mí, sino a xente que estaba conmigo, claro, que pillaba medo. En fin. E todo ese ambiente que estás, que é realmente lúgubre, que é unha cousa moi sórdida, moitas veces aparece no teu teatro tamén. Claro, aparecerá. Estou pensando, por exemplo, non sei, nas pezas de Edén e outros paraísos, ou en Veladas indecentes. Existe, claro, quizáis ten outra motivación, pero sí que hai un pouco ese ambiente de incomunicación. Sí, eso sí. Ti crees que pode estar relacionado con todo ese... Eu supoño que sí. Eu, cuidado, sempre tiven o... Sempre me puxen a desculpa de non vou poñer aquí o valor dos pecados propios, ¿no? que non saia, pero non sempre pode escondelo todo. Non sempre esconde todo. E eu creo que foi unha boa escola ao comezo do teatro galego e que debera seguir. Para min, naquela época, eu tiña unha teoría que explicaba sempre, mareaba a xente, sobre todo a xente que iba ás conferencias, mareaba sempre, porque eu falaba de comarcalizar o teatro, sí. Cada comarca que tivese como mínimo un grupo de teatro que eu xa non chamaba compañía, porque, bueno, podía ser profesional ou non, un grupo de teatro, con que houvesen un grupo de xente fixa que non fose fallar á primeira de tal, e que se movese en relación con outros dentro da súa comarca, que teatralizase o asunto, e fora da súa comarca se comunicase cos demais, intercambiando. A min eso non me parecía tan difícil, porque encontrar nunha comarca un grupo de xente que se animase a facer un grupo de teatro non é difícil, simplemente había que establecelo moi... esa necesidade dunha maneira moi forte. Pero houve moito teatro, pero moi así daquela maneira. Date conta que unha das cousas que eu recordei nun momento cando xa nin había teatro deste nin nada, e xa pasaran moitos anos, dixen eu, cando facíamos un novo grupo de teatro ou compañía, non vou dicir o sitio, vamos ir a tal sitio, que ali había un magnífico local que tiñan e eran tan amantes do teatro que se alguén falaba mal do seu grupo, zuscaban. Bueno, total que conseguimos ir ali convocados, pero ademais con un prezo decente, pero vamos, con un prezo. Pagábanos e todo por ir ali, cando desde a época do teatro primeiro non organizaran cousas desas. E fomos ali
e estaba cheo. E tamén estaba cheo o lugar de fotos dos que antes ali fixeran teatro. Nun grupo que xa non existía, pero que estaba ali como memoria. Deu unha impresión, non sei se sería presunción miña, de que algún que outro estaba así como quen tamén podíamos volver, non? Algo así teño ouvido. Non? Ou seja, que non facían teatro, non sei por qué. Ou se desanimaron, ou... Bueno, as cousas foron por outro camiño, coa creación do Centro Dramático Galego, todo, bueno, houve enormes polémicas. Sí, houve polémicas moi grandes. Sí. Aquí uns dicían que o Centro Dramático pues, podía acabar coas compañías profesionais, outros eran partidarios do Centro Dramático. En todo caso, a partir de aquel grupo que empezastes en Rivadavia, onde estabas ti, estaba Roberto Vidal Bolaño, estaba Tases, estaba tamén Kiko Cadaval, ainda que máis novo, non? Nas últimas edicións. Kiko aparecera nunha obra que fixo Roberto Vidal, apareceu como actor. Eu foi onde o coñecín. Por certo que me fixo moita gracia, foi no felicitar porque tiña unha maneira de interpretar que non era propia de máis que se era de Kiko Cadaval. Xa daquela, non? Xa daquela. Facía o papel do poeta este amigo de Rosalía de Castro, si mal non recordo. De todo aquel grupo de autores que saíu, constituíuse o que foi despois o corpus clásico, digamos, dos anos 80 do teatro, coa evolución co tivo do Centro Dramático Galego. Ti afastaches, ti quedaches un pouco fora de todo ese grupo, da que te chamou o Centro Dramático algunha vez, pero seguiches un camiño, bueno, coa compañía Luis Seoane, cos cadernos da Escola Dramática. Como ves agora aqueles anos? Como crees que evoluiu? Eu, daquela, como agora, tiña medo de que non estuvese forte o teatro. Nun sitio ou noutro. Se eu estaba na Coruña, pois, facer o necesario para desde ali facelo forte. Estaba noutro sitio tamén. Entón, non é que non me implicase, senón que cando quixeron algo, pedirono eu dino, ben ou mal, non? Pero non estiven así moi arrimado, non quería tomalo como unha obsesión traballar para o Centro Dramático. Creo que a última vez que botei contas debías andar polas 150 pezas escritas e creo que xa pasou un tempo. Hombre, contando as pequenas, sí. Xa pasou un tempo. Como foi o traballo de ir construindo a obra ao mesmo tempo que turrabas por poñelas en escena, de facer todo ese traballo enorme que é o poñer en pé unha obra de teatro? Pero eso para min costaba menos porque cando escribía había unha necesidade tan forte que ás veces por escribir rápido tiña logo que retomar, non? Porque había unha necesidade moi forte, a escrita é unha necesidade moi forte. E sobre todo cando tes a idea de que vas falar. De que vas falar de Medea? Ou de que vas falar dunha persoa que había aí lavando aí no río unhas cousas? Do que vas falar é do primeiro que sabes. É o primeiro que sabes. O primeiro que che ven. E entón eso buscas como onde acobillo isto, onde o meto. Onde o meto nun tema clásico ou nunha cousa que decía a miña avoa ou que. Entón, claro, tes moitos modelos para meter o pé e caer ali, e moitos modelos para salvarte, pero para salvarte tes que ser máis cuidadoso e levache máis tempo. E facendo esas dúas cousas, levando a compañía e escribindo, ti cando escribes, estabas pensando xa nas solucións escénicas que... Ah, bueno, non escribo casi nunca para poñer en escena. Non. Casi nunca. Salvo que enseña para alumnos. Este señor pode dicilo. É dicir, porque, por exemplo, estás con alumnos e necesitas unha peza para 4 personaxes, 2 homens, 2 mulleres, poñamos por caso, escríbela, porque non a vas encontrar así moi fácil.
escríbela, ou queres un monólogo para que alguén se afortale un pouco máis, escribes un monólogo. E entón, como tes a persoa aí diante, sabes se o monólogo vai ser unha persoa de hoxendía, se vai ser dun camioneiro, se vai ser dun xastre, ou se vai ser de Hamlet, de quen vai ser. Non? Entón, cando te dedicas ao ensino, como me dediquei prácticamente toda a vida, tes que ter ti solucións, porque non as vas encontrar moi rápido, moi fácil, e ademais aquelas que busques ti, como estes últimos tempos en que fixemos unha cantidade de pezas con o nome del Sinor Teatro, que é un grupo que teño eu desde hai tempo, pois prácticamente son todas escritas a dredes, profeso, porque hai tantas mulleres, tantos homens, bueno, e nesta peza vamos traballar, estas mulleres, estes homens, nesta peza, estes así, e mirámola e lémola. E eu, como os coñezo a elas e a eles, máis ben atino, ou teño o deber de atinar, de non poñerlles un traballo que non poidan facer, senón ao contrario. Digo porque, que hai, ti sabes que hai autores que teñen compañía, que poñen en escena eles, sí, as súas obras, e moitas veces pois collen atallos porque non se queren complicar a hora de poñer en escena o texto. Mentre que hai outros que traballan, bueno, dende a súa casa e non se preocupan, non se preocupan, quero dicir que non teñen a obriga de pensar en cal vai ser a posta en escena e arriscan máis. Non sei se ti aí como xogaches ese... Sí, eu non me importa arriscar, non me importa arriscar. E ademais sempre teño tamén un apoio grande que é meu primo Xesús Pisón, que para min é un autor fenomenal. Porque se atreveu a contar no teatro todo aquilo que o perturba e o desfai, e entón é así, non? E ten unha serie de pezas que eu lle teño feito, non digo que moitas, pero unhas cuantas, sí. Claro, unha sobre a nai de Ofelia. Quen pode falar da nai de Ofelia despois de que Ofelia toma a idea de que se ten que afogar no río? Que resulta que queda moi mal despois do que lle conta Hamlet. E entón, como se conta eso, pero contado pola mãe de Ofelia? E como se encontra ela? E como veo que está facendo a filla? E entón, claro, eso foi unha cosa que eu lle pedira hai anos para unha clase e para unha actriz determinada, que era profesora daquelas actrices, por certo. E estuveremos moito tempo preparando aquilo da nai de Ofelia, non? E quen di iso, di unha sorte que tiven unha vez de facer un dos espectáculos que a min máis me enamorou de todos, que fixen con 12 pezas de Xesús Pisón, e chamei no pola miña conta, dixen despois a él, aceptas Animal Vacío, sí, Animal Vacío, citado como Animal Vacío. Entón, púxeno, e a ele eu creo que lle gustou, Xesús nunca di moi ben e tal, pero sabes cando lle gustou polas cousas que fai e as manías que pon. Entón, fomos a estrear a Miño, porque tiñamos unha función pendente en Miño. Fomos a Miño, a un local onde íbamos con frecuencia, en que o público era femenino casi todo. Señoras dunha certa idade, iban además de domingo, iban postos de domingo. E entón puxemos aquilo que xa empeza conmigo vestido de arcebispo e dicindo unhas burradas enormes sobre o monstro do Penido Vello, en fin, a xente que vive nos penidos do Cadramón ali, os monstros. E despois empeza unha cantidade de historias, incluso algunhas sobre a orixen do mundo, moi escatolóxicas, moi escandalosas, con dous actores ali que non tiñan problema en facer eso, que son ademais actores estupendos, e máis cousas, cada vez tirando a máis duro, non?
E eu dixen, bueno, como a min non me coñecen, porque iba moi moi enfeitado aquí, vou me poñer ao final a saída, vou me poñer así ao lado da porta para ir escoitando. E escoitei un diálogo e xa non quixen escoitar máis, dúas mulleres. E unha dixe a outra, ai, miña filla, eu entender non che entendín moito, pero que ben traballan. E a mí xa me chegou. E dixeron que ben traballa porque lles gustaba, no fondo, aquelo, que lles contasen aquelas cousas. No? Aunque fosen bastante bestiais, porque era un teatro bestial, bestial que vende bestia. Bestial, bestial. E aí podemos tamén falar, porque hai unha serie de obras nas que ti, que é un tema que eu creo que moi actual, na que ti creas, uns personaxes femininos que eran moi pouco habituais na época en que ti os fixeches. Eu penso en Xoana, en Mimi de Cora, pero mira, en Brenda Moore... Xoana pediu a Dorotea. Ajá. Date conte, era un momento que xa Dorotea estaba finalizando o asunto con seu marido. E foi un día porque me pediu este Xulio que fose. Pero o ambiente era tal que pedín non ir ningún día máis, que non me necesitaban porque eu non era o director. E despois vivín outra Xoana máis, que era con Luisa Mereles, creo, en castellano, non? Para leválo, sí, para leválo a León, non sei onde. E a Dorotea sempre tiño moito cariño. E incluso encontrei estes días cousas dedicadas a ela. Pero non desde que morreu, senón de cando vivía. Dedicado a ela, porque me daba non sei que. Sí, bueno, pero onde saen eses personaxes? Non sería só de Dorotea, non? Eses personaxes femininos, que son uns personaxes ao tempo, moi, por un lado moi vulnerables, por outro lado moi fortes, Xoana, e que non eran habituais no teatro daquela época. Xoana era un personaxe que eu non coñecía apenas. Uh-huh. E traballei como un burro para informarme ben de Xoana, a filla de Isabel, a católica, non? Porque ademais me interesaba. E pois incluso estuvemos ali, non sei se viñas ti, de volta de Extremadura, de Veracilla, viñemos con Santiago Fernández e dixenlle, mira, se non te importa, paramos aquí, que quero ver onde estivo o palacio dos 40 anos que tuvo que pasar esta señora ali encerrada polo pai. E a mí chegou a interesar moito ese personaxe. A súa nai xa non digamos, pero que a súa nai vai mesturado o interés co odio tamén, non pode evitarlo, non pode evitarlo. É unha maníaca, unha depredadora, unha persoa que non podo admirar. En canto a mulleres, pois mira, había un mito cando eu era novo, pequeno, que era Ferreira, xe dicir, non había compañía de teatro que non levase unha obra obligada. Ou non había, por exemplo, cine onde non puxesen unha determinada película, que se chamaba Genoveva de Brabante. Era unha obra que non podías perder porque levaban todos. Genoveva de Brabante, levaban a todos. Era igual que o Don José de Dicenta, pero que ese era para maiores. Pero Genoveva de Brabante levaban a todos. Eu tiña unha tía que sabía de memoria casi. Choraba, iba a chorar a ver a Genoveva de Brabante porque sabía os asuntos todos. E eran obras de castigo do réxime, eu creo. Ver por malos e non católicos, agora os jodéis que... E entón eso influía. Ver Genoveva, eu non sei cantas vin, pero foron varias, Foron varias, porque nos castigaban tamén con eso. Pero bueno, en todo caso, o que estou vendo é que ti acabas sempre subvertindo todos eses modelos que ti collías, porque estábamos falando do teatro clásico, que ti acabas dándolle unha volta, a vida das santas acaban sendo mulleres de vida non moi exemplar en moitas ocasións. Esa volta que das tamén sucede con, bueno, unha figura que ti trataches moitas veces, non? A obra de Shakespeare. A obra de Shakespeare dálle tamén moitas voltas. Sí, a Shakespeare e aos gregos. Os gregos. Sí,
É que hai moita función aí, hai moita función. Non vou dicir aquilo de que para que facer máis teatro xa está feito aquí, no, pero ás veces encontras... Eu cantas veces non encontrei en no tema de nos temas, vou dicir, de Eurípides. Eu creo que non hai obra na que non teña posto o ollo e botado as farpas. Incluso hai algunha que fixen que teño aí, non sei se é un Alcestis ou o que é, que me dediquei a traducir, pero que logo me cansei e seguín pola miña conta. Seguín pola miña conta e é moi parecido ao que sería unha traducción, moi parecido, pero está aí, deixeina aí, porque, claro, para non facer tantas cousas de teatro grego, porque senón, claro, sí que te botan a morfina esa deste, non fai máis que... E así por ir acabando, agora que estás repasando toda a túa obra completa, porque vais editar sí. Agora próximamente, tal, ti cales crees que son os momentos onde acertaches? Onde realmente acertaches? Non, acertar todo? Non, pero de sacar cousas que sí me interesaban, sí. Unhas veces por densidade. Eu, en min aborrezo a densidade porque ás veces é moi... Pero en densidade teño unha cousa de hai moitos anos. Aquelas cousas do verán, pode ser. Aquelas cousas do verán, aquelas exactamente. Cousas do verán. Exactamente, que esa edad que... No, Manolo, quieto. No, no, quieto. Ir pasando así que non vaya demais, que non vaya literatura demais. E desas teño varias porque varias veces foron as que intentei ese camiño, non? Que me sirve de exercicio tamén de responso, para non caer na... Pero despois hai das outras... pero non che sei dicir agora os títulos, pero teño as moi pesadiñas e moi densas. Teño algunhas moi densas, sí, que o mesmo lelas... Uf, agora con esta cousa, pois, ás veces, amaño para a publicación última amaño un pouco, pero decía eu que cargada teña a cabeza daquela, ¿no? Cargada a cabeza. Teñes cargada a cabeza porque tamén había unha supervaloración da literatura. ¿No? E para min foi moi... A literatura foi algo moi importante, xa digo, canto cheguei a Coruña máis, porque de repente tiven os profesores tanto de literatura como de clásicas, de latín, de grego e tal, que foron formidables. E a mí pasoume como lle pasa agora a miña neta, ¿no? que saca sobresaliente en todas as cousas, porque me encantaba. Non che sei dicir, xulgarme a min é mellor que me xulgades os demais. É mellor. O que sigue que teño, pois é un bon xorne para recibir mesmo ofensas, porque algunhas tamén as hai, pero bueno, que lle vamos facer? E despois que, bueno, estamos falando, en fin, de casi 60 anos de teatro galego, de todo o teatro galego contemporáneo prácticamente, así como última pregunta, como ves ti agora a literatura dramática galega, como ves o futuro? Ui, o futuro é moi difícil para min de ver. Moi difícil, porque non sei... É un mundo diferente. Hai a escola de Vigo, que supoño que vai, xa o está facendo, que vai intervir moito na vida teatral galega. E despois hai as cousas que eu considero... Eso eu considero positivo. Cousas que considero negativo, pois son cousas que teñen que ver ao mellor coa política, con cousas que teñen que ver sobre todo coa política, cos intereses dun lado ou doutro, con interesar tal cousa ou tal outra, facer isto ou facer o outro, e que queden as cousas a medio facer entre as xentes que a poden facer ben. Eu non sei, eu tentaría se puidese, e se tuvese forza, pois, poñer nos medios daquelas persoas que teñan
un pouco de inteligencia e talento, poñer nas mãos desas persoas o futuro do teatro. Pero con profesores, por unha parte, con lingüistas, por outro, e con literatos, por outro. E despois mirar a forma de organizar eso, pero en principio formar esa especie de adros en que estas persoas se puxasen en comunicación para que quen realmente vale para escribir teña medios, porque ellos aportaron antes cando estudaba. Non? E o que me fastidia é cando vexo alguén que ten inteligencia e estilo mesmo, estou falando dun que coñecín non hai moito, hai uns meses, e non ten despois este en conclusión, tiña eso, pero non tiña o galego, por exemplo, e entón escribía un galego fatal, e pois xa tiñamos unha perda aí, unha perda tremenda, non? Porque hai que ter todas esas cousas para influir sobre. E eu non é que seña, non é que non teña esperanza en no que vai a pasar. Digo que seguramente un momento moi difícil, porque sobre todo agora, despois destas cousas que pasaron, porque nos encontramos un pouco atordados, non? E que facemos, para quen? Porque agora, por exemplo, estábamos facendo galego, e agora, e para quen? Con quen? Moitos estamos parados, eu non proteño outro, pero parados en na cuestión de compañía ou grupo, e onde te diriges, con quen faz, a quen escolles, e vai ser difícil, supoño, pero sempre houve cousas difíciles. Nunca foi fácil. Si non se fan, pois a culpa temos nós. Hai tempo tiven un soño que máis ben foi un lembrar, pois os soños moitas veces veñen da realidade, pois os soños moitas veces veñen da realidade. Lai, la, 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 la. Colleronme preso un día e ataronme manco man, por culpa dun falso amigo, fillo bastardo dun can, por culpa dun falso amigo, fillo bastardo dun can. Lai, la, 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 la. Colleronme preso un día e ataronme manco mal. Al traxado me puxeron o meu nome a pregoar. Al traxado me puxeron o meu nome a pregoar. Lai, la, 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 la. Homens e mulleres desta honrada vecindad, que o poeta é un falsario, un malvado e mentirán. Que o poeta é un falsario, un malvado e mentirán. Lai, la, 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 la. Me preguntes Moraima, nin pretendas saber máis, pois son meus soños baíos secos pasaros a mañá. Pois son meus soños baíos secos pasaros a mañá. Lai, la, la, la. La, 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 la. La, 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 la,
Direiche soy unha cousa para esta historia rematar. Colleronme preso un día, outro non me collerán. Colleronme preso un día, outro non me foderán.